Moi boas noites, señoras e señores, miñas donas e meus señores. Benvidos unha semana máis a este programa que leva por título Troveiros de Compostela e que vai pola novena edición. Entramos, amigas e amigos, por así decirlo, na gran semana, na semana que prácticamente se convirte pois no entroido, aínda que en realidade hai que agardar aínda 8 días. Concretamente saudamos, porque temos moitísima audiencia, saudamos a Lalín, dado que este fin de semana celebra a festa do cocido. Este fin de semana, repito, o domingo, a cita está no cocido. Iremos a Lalín a saborear, como non, un riquísimo e sabedeiro cocido. Xa sabedes que en Lalín este domingo se convirte na capital gastronómica de un produto moi apreciado, un produto onde precisamente Álvaro Cunqueira decía que tan só na cachola do porco se saborean 27 sabores. Repito, hoxe a Lalín, o noso máis merecido homenaxe, recordo, porque, repito, temos moitísima audiencia. Pero comezamos programa saludando, como é lóxico, a meus fraternos, entrañables compañeiros. Profesor Cancio, ¿qué tal, Luis? Moi aquí boas estamos. noites. Y saludo también a Ana Mancebo, que le dije que le iba a saludar de Negreira, que tiene allí un gran centro de cosmética, aparte de esa pieza fundamental de la cocina gallega que triunfa en el mundo, que tú muy oportuno lo has dicho, que es el cocido, Luis. El cocido, que creo que é plato de ricos e pobres. É de pobres, totalmente. Eu comía todos os días un cocido cando era pequeno, menos os domingos, todos os días. Sí. Yo recuerdo en unha ocasión que pronunciara el pregón y una de las frases que me acuerdo de ella era plato de ricos y pobres, que hasta los altos poderes subes y también bajas hasta las tristes payozas. Porque es plato de todos. Vale, Shakespeare, muy bien, es Shakespeare. plato de todos. Kiko Fernández Otero. Unos arriba, en el beso de la gloria, y otros abajo, fundidos na escoria. Efectivamente. Repita que me gusta esa prosa. Como dicía? Estuvo moi ben. O cocido, plato de todos, de nobles, plebeyos, ricos e pobres. Plato que sube arriba de todo, hasta os grandes palacios e baixa as míseras humildes pallozas. Moi ben. Porque é o caldo galego é algo típico. Está nas pallozas, está nos palacios. Mira, en este momento estou seguro que moitos emigrantes, porque a casa de Lalín, eu lembro que, por exemplo, Raúl Alfonsín fixo a súa campaña, Raúl Alfonsín, na casa de Galicia de Lalín, en Bos Aires, que eu estive en esa casa precisamente. É dicir, imagínate os galegos emigrantes de Galicia hoxe lembrando coa saudade camorriña a festa do cocido. A ver, dalle unha pau cocido, dalle unha. A ver, como é esa? Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Saudade teño de ti. Repitindo. Teño saudade, saudade teño de ti. Teño saudade de ti, meu ben. Saudade teño de ti. ¡Viva o cocido de Lalín! Bueno, aunque non nos estamos invitados, ou eu ao menos non estou invitado en Lalín, eu estuve invitado onte en un bo cocido con uns amigos nosos daqui, tertulianos nosos, colaboradores do programa Troveiros e Estamos Contigo, na Casa Barreiro, en San Xulán de Sales, un cocido, unhos cantes, unhos jolgorios, maravilla, rodeados de moi boa xente, quedamos invitados para unhas persoas importantísimas da Coruña que les gustou o noso ambiente e nos queren facer un cocido na Coruña. O sea, para que vexas que o cocido une os de fora e os de dentro. Moi ben. E os que non se queren unir, por o problema é deles. Pues claro, os que queren desunir e desconectar hai que darlles por onde hai que darlles. De todos os xeitos, falando de novo de Lalín, hai que decir que o próximo domingo a xente que vaya a Lalín, aínda que non teña encargado o cocido, haino en todos os bares. Acórdate aquel día que fomos a Lalín, que comimos un magnífico cocido. Na plaza do pobo. Na plaza da iglesia. Bueno, amigas e amigos, señoras e señores, cambiamos de tercio, porque o antroido aínda queda unha semana,
pero de todos os xeitos os prolegómenos están aí. Hoxe non imos falar do Entroido, ni moito menos imos falar de un tema que casi eu lle pediría a nosa realizadora a Iria que fixera un primeiro plano de unha imaxe do apóstolo Santiago que temos precisamente aos pés da mesa deste plató. A ver, Iria, si é posible, aí está ya esa imagen. Imagínense ustedes, señoras e señores, tener en sus casas unha imaxe desta envergadura, Miguel. Unha imaxe... Eso es algo único, nos eleva a lo más alto, bueno, pues espiritualmente. Hoy vamos a hablar de esa figura y de muchas más, pero vamos a hablar con su autor. Imos a falar con seu autor porque naceu en Santiago de Compostela, nunha aldea de Santiago de Compostela, na parroquia concretamente de Marrozos, El chámase Manuel, gustalle que o chamemos Manolo López en novio, pero aínda máis lle gusta que lle chamemos o Teixedeiro. Boas noites, Teixedeiro, como estás? Moi boas noites, gracias por invitarme. Bueno, dasa circunstancia que Manolo López é un artista da madeira, é un tallista, pero artista en realidade. Ten moitas obras, e se vos parece, pois casi comenzamos polo principio, Manolo. Como comenzas ti un bo día a meterte neste difícil arte de tallar, de esculpir, de sacarlle forma a un trozo de carballo, a un trozo de calquer tipo de madeira, e elaborar esas pezas, ou esa peza que estamos vendo aí? Como comenzas? Bueno, os comenzos foron de neno, de moi neno, pois xa non sei por que me salía a min eso de dentro, e aproveitaba pois no ambiente rural onde eu vivía, aproveitando pois calquer cousa que encontrase a man, como era unha pataca grande, un trozo de unha remolacha, ou que o carpinteiro viña a casa dos meus pais a facer unha ventana e traía aquela garlopa e tal, e eu aproveitaba nun momento de descuido para dar os meus toques, é dicir, era algo que eu levaba dentro, que non sabía nin por qué, pero que me obligaba a tallar calquer cousa cando había un trozo de madeira ou algo parecido a poñerme a estruxar ali en ela, como se pode decir. E logo máis tarde, despois de ver, pois, digamos, no meu círculo, naquela data o único que víase, pois era, se levaban á misa de vez en cando, eran as imaxes das iglesias. Por certo, en Marrozos hai unha iglesia con as imaxes moi bonitas. E foime entrando aquelo de velas, e de dicir, pero como é posible? Eu non me imaginaba que alguén as pudera facer algún día, porque ademais como se lle rezaba e tal. Cantos anos tiñas ti daquela? Tiña 4 ou 5 anos, cando miña nai me levaba da man á misa todos os días. E logo metíme monaguillo, porque así tiña a oportunidade de velas de calquer maneira, porque na misa tiñas que estar quietiña, non podías mirar para aquela do lado que había que mirar para diante. Bueno, de monaguillo tamén ten outra cousa, porque ten a posibilidade que podas salpicar algunha oblea, algunha hostia, me entendes? Sí, algo ou beber que... tamén un pouco do viño do cura, en fin, etcétera. Bueno, continúa. Tamén, neste caso non bebía moito porque o cura este tiña un viño bastante malo, Ah, sí? Non, teño probado, pero non era unha... Pero bueno, aí naceu un pouco o meu afán pola escultura. E logo despois xa un poquinho máis de maior, cando descubrín, afortunadamente, gracias ao maestro que tiña, o maestro nacional en Marrozos, que aconsellou aos meus pais que me meteran na Escola de Artes, pois eu xa con os meus 14 anos ou así levaron a Escola de Artes, matriculáronme, bueno, entrar aí foi en Santiago na escola, foi descubrir un mundo novo, non? Entrar naqueles pasillos, ver aquelas esculturas do discóbolo, destas esculturas xa coñecidas que son en escayola, pero reproduccións grandes e tal, descubrín que efectivamente que eso que se podía facer, que o facía calquer persona aprendendo. E daí xa non salín, o sea, xa, bueno, meu estuve uns 3 anos, aparte traballei en outra empresa daquelas que traballaban a madeira, que agora xa non quedan, enseñáronme a técnica, tamén o que é a técnica máis ben no taller que na Escola de Artes, e, pois, aos 19 anos, máis ou menos, cando acabei na escola, xa empecé pola miña conta. Tal é que con 22 anos creei a miña propia galería de arte, modesta, pero xa a miña, porque non tiña oportunidades de facer exposicións e tal en outro lado, e fundei a miña escola na calle Nova de Abaixo, chamábase Novo Arte, por certo. E ali estuve como 8 ou 9 anos ca galería. Facía exposicións de outra xente que lle pasaba igual que a mí, que non tiñan oportunidades, para que poderan expoñer, deixáballe unha parte do local, e a outra parte tiña xa ocupada ca miña, digamos, exposición permanente. E aí foron os meus comenzos no mundo da escultura e da talla de madeira.
Bueno, yo conozco a Manolo Tesedero por dos motivos muy emocionantes para mí. En primer lugar, porque viniendo aquí para el programa o andando por la parte vieja, yo en una tienda Galos siempre veía allí unas figuras de gaiteiros en madera que me emocionaban y me impresionaban. Y hoy aquí Manolo ha aportado para dar cuenta de esos gaiteros, que yo no sabía que era él, pues una copla que es la siguiente: e ti que fais gaiteiriño, e ti que fais polo bran, todos achando no millo, e ti cagaita na man, que él además la cantó, encima toca la armónica. Y yo, después de verlas, digo, yo tengo que comprar estas figuras de gaiteiros, y aquí está el gaiteiro, no es este, pero es una figura maravillosa que yo tengo y algún día expondré. Y la segunda, también muy emocionante para mí y que trasciende, yo creo que a lo que yo digo, a Galicia, y que tiene unas dimensiones universales, como la belleza espiritual. Él participó junto a Manolo Martín Gómez, que fue el artífice de ello, en un acto absolutamente maravilloso, como es el de reponer en Nosa Señora da Barca la gran figura de la Virgen da Barca que se había quemado, y otras figuras, y curiosamente, pues Tesedero es el que ha hecho estas figuras, por lo tanto es un enorme placer. Y además ha tenido el gran detalle, no solo de traer aquí una de esas figuras mayores, sino de regalar para la colección, que ya se añade también a la que hizo Brenya, y que la traeremos aquí cuando la termine, de donar a Troveiros de Compostela, que ya forma parte de nuestra colección, lo mismo que esta figura, pues aquella figura maravillosa que hay allí del apóstol, que además es en Castiñeiro, ¿verdad? De Castaño. Castiñeiro de aquí. Entonces, sin embargo, el dato que has dado es muy importante. En estos momentos hay una discusión mundial entre lo innato y lo adquirido, lo que va en los genes y lo que se adquiere culturalmente. Y entonces aquí tenemos un ejemplo, un hijo de agricultor que a los 4 años quiere tallar, y que incluso lo consideran enfermo y lo llevan al médico pensando que porque estaba tallando as patacas e o único que facía é deixar de preocuparse por a escola, facer tallas. Manolo, entonces cuéntanos un pouco esto, de dónde te viene a ti esto y cómo vas desarrollándolo y cómo llegas un pouco, porque además de estas figuras creo que además tamén haces outras, Sí, bueno, empezaremos polo final. Sí. Eu non estou con estes temas regionales, religiosos e tal, últimamente, pero dedícome máis ben ao que é a escultura, digamos, actual, máis minimalista, surrealismo, impresionismo e tal. É dicir, a madeira é un material que te aporta tanto que podes facer en ela o que queiras, non? Unha vez que dominas o oficio, pois prestas a facer distinta escultura, dependendo do distinto tipo de madeira, etcétera, etcétera. Entón, bueno, agora mesmo estou facendo estas cousas de tipo regional. Por qué? Porque hai máis demanda. A raíz do de Muxía, que foi para min un acto, bueno, importantísimo, é moi importante eu ter estas figuras ali. Síntome moi orgulloso deso, ademais de ser en Muxía. Doulle gracias a Manolo Martín por haberme encargado. Sí, le damos las gracias todos por haber hecho esa aportación tan importante que vendrá aquí en breve a contar. Y además creo que todavía no se ha culminado todo el proyecto, que hay también hecho hacer todavía continuar aí. Sí, aí hai moito que facer, a ver como... Pero bueno, en principio vamos a estar xa orgullosos do que levamos feito. A raíz daí salen outras cousas, como fixen tamén agora unha imaxe para outra igrexa en Fisterra tamén, estou con outra para outra de Santa Comba, é dicir que é algo que empezou por aí, unha rama máis do meu oficio. En Fisterra las he entregado hace pouco, que salió en el periódico. ¿Cuál era la de Fisterra? Fisterra era a Virxen do Carmen. A Virxen do Carmen. Nunha asociación que é unha especie de, digamos, residencia benéfica, e tamén ya habían ardido. Dio el correo la noticia, sí, un amplio reportaje moi ben hecho. Bueno, pois quedou totalmente calcinada a que tiñan, que é antiquísima, e eu fixenlle esta hora, que quedaron moi contentos, gustalle moito. Deronme a min a antigua pa min, eu estou restaurando porque podese recuperar perfectamente. Estuve estes días mirando no arzobispado, averiguando a ver se é posible restaurala a miña maneira, ou sea que está catalogada, a ver como ten que ir e como non ten que ir. Non me deron a resposta aínda, pero si me van a dar nestes días. E vou ter o gusto, por decirlo así, de restaurala, volvela a poñer como estaba, e devolver ya ese centro, porque é un centro benéfico, é un centro que ali a xente, bueno, como en todos os povos da beira do mar, pola Virxen do Carmen, morren, e aínda que estén moi contentos que aquella o fixen, que lle gusta e que tal, pois para eles non é a mesma, lógicamente.
e voulla levar outra vez e voulla donar para que a volvan a poñer ali. Kiko. E olvideime un pouco de cal era outro resto da pregunta, pero bueno. Artista, bueno, sabemos que os artistas, os innovadores, o sea, a xente intelectual, normalmente nace con os genes, despois tenen que desarrollalos, é un caso teu. Que quere dicir con isto? Por exemplo, agora que acabas de dicir, para o artista, que ten que restaurar unha figura, por exemplo, unha imaxe como é a Virxen da Barca. Pois normalmente esas virxenes que teñen, bueno, esas imaxes que teñen moito tempo, moita tradición, a xente co tempo vaille collendo un cariño, unha forma a esa imaxe, sea que sea, que despois, por moito artista un que sea, aunque sea un Miguel Ángelo, automáticamente non o van a ver igual, porque o tono, ao mellor incluso a Virxen está colocada dunha forma distinta, ou a luz que entraballe por unha ventana xa non lle entra porque é máis alta ou máis pequena. Automáticamente crea unha serie de polémicas que a veces esas a veces, digamos, críticas, como as colle o artista? Como as explica a xente? Por exemplo, sabemos que efectivamente a xente da Virxe da Barca pois colleu con bo cariño, pero hai outros que parece que non é o deles. Claro, é lógico que non se pode restaurar o mismo como estaba. Mira, en Muxía, a Virxen da Barca, que por certo, eles a auténtica teñena, porque esa non se queimou, é máis pequeniña, pero tiña na guardada na casa parroquial, e non ardeu. Eu fixe unha réplica dela máis grande porque me encargaron así. Pero os muxiáns, a esa imaxe chamanlle a nosa. Non é a Virxen calquera, é a nosa. Cando eu cheguei a outra ali, que era como 20 centímetros máis grande, claro, 20 centímetros nunha estatua de 50 que ten a deles, pois cambia totalmente, non tiña moitos máis detalles, tal, ainda que era unha réplica, pois xa era moito máis gorda, era tal. Eu iba a decir unha palabra que non é ben sonante agora mesmo, pero iba preocupado por esa reacción precisamente, porque eu sei o que a xente, o que me estabas dicindo ti, que veneran aquela imaxe e cando lle chega a outra, ainda que dentro duns días te familiarizaches con ela xa che guste, ao principio a entrada é un pouco complicada. E, bueno, puñémola ali, Miguel estaba presente, me parece. Sí, hombre, claro. E o clamor todos que emocionados allí llorando. O clamor que houve ali dentro daquela iglesia, a mí non se me olvida nunca máis. Eso ha sido, que estaba tamén el obispo auxiliar, que lo presentó Blanco Cabezabal, toda a iglesia llena. Blanco Campaña, había, bueno, estaba o canciller da catedral, había xente ali, aparte de todo o resto do público. Sí, todo cheo, sí. Pero un día maravilloso ali como mar. Un día estupendo. Sí. Eu lembrome que cando a destapamos, porque o resto xa estaba colocado na factura, digamos, sí, cando se destapou ali arriba, claro, que lo foi. Cando a destapamos, a baixa xente empezou a aplaudir e tal, eu dixen, bueno, xa empezou a gustar, pero logo subo polas escaleiras e coloco arriba, destapo todo, e o clamor que houve ali, eu, sinceramente, hai que baixar unhas escaleiras polo outro lado, e tardei así como 2 ou 3 minutos que non me atrevía a baixar, mentras a xente non deixaba de aplaudir e tal, non? Eso está grabado, teño grabado e miro moitas veces. Pero é que eu estaba que non dixen, bueno, non é posible que o colleran tan ben. E, bueno, pois aí está. Agora vou a Muxía e que a min teñome como, non sei, se me fío deso, pois quedo malí a vivir, vamos. Claro, calquera xente persona que me encontre é que me, bueno... Pero é que eso que estás dicindo tú forma parte, vamos a dicirlo un pouco de forma pedante, pero que é de forma científica, da historia encarnada e da historia socializada, que explicou moi ben Kiko, como a xente fai súa figura e encarna non só nel, sino na familia, e eso despois se transmite, que é un pouco a forza do espírito das imaxes que lle dan esa trascendencia, que é o que dicía Platón, que a escaleira da belleza chega a verdad superior, é un pouco, e as figuras un pouco transmite, que é o que se chama a iconografía, a forza dos santos e a forza das imaxes. Eso é moi importante. De todos os xeitos, aquí moitas veces pois tamén está, claro, eu entendinche perfectamente o que ti estabas dicindo, e ti ibas con certo medo, con certa preocupación en torno a si a xente aceptaría de bo agrado ou non a recepción de esa imaxe. Se me ocurre, por exemplo, outro caso que hai similar en estes momentos, que aconteceu, como sabedes, hai pouco, ou ainda non hai un ano, un cura párroco de Celanova foi vilmente asesinado e desapareceu a imaxen de Nosa Señora, a Virxen do Cristal. É unha imaxen pequeniña. Eu, ademais, coñezo esa imaxen porque fui moitas veces á terra de Celanova, precisamente vin esa imaxen que é pequeniña e foi sustraída.
Ti imagínate, por exemplo, ahora que a ti pois che encargaran facer unha réplica, che darían, digamos, o boceto, porque ahora a imaxe xa non está, que a roubaron. Che darían, ti serías capaz de afrontar un reto así, e de facer unha imaxe, a imaxe, valga a redundancia, e semellanza da que levaron os ladróns? Vamos a ver, eu pasei, como decíamos antes, traballo a madeira de toda a vida. Na escola e ao largo da vida fun practicando un poquinho con todas as cousas. Forxa, pedra, granito, rebuxado de metales. O cristal nunca o traballei. Supoño que non será a cousa, pero aí faltaríame a parte, digamos, o oficio, a parte artesanal. Se me eu poño agora a facer unha imaxe en cristal, pois iba a ter dificultades, tería que aprender antes a tallar o cristal. O concepto da imaxe non iba a ter ningún problema con ela, por suposto. Agora, o que eu traballo, a parte material, o tería que practicar antes, en este caso. Cando en madeira, pois fago o busto dunha persona, ou fago tal, ou fago obras xa creadas por min que non estás copiando de nada. Aí, modestia aparte, non me preocupa facer o que sea, porque é algo que te metes nela que xa che sale solo, non? Prácticamente estás disfrutando dele tal. O tema que don Luís me expón aí xa... Pero aí está, aí está o que di Luís, por exemplo. Fíjate que unha imaxe que leva siglos aí, seguro que leva siglos, e que desaparece. Automático, xa temos o formato feito, pequeniña, bonita, brilla, xa ten a antigüedade metida. Resulta que ahora ven a imaxe esa nova. O concepto do artista, o caso túa, Manolo, fala madeira. Pero a policromía que ten que levar esa... Aí é onde está o quid da cuestión. Eses tonos, eses pómulos, esa caída de ollos. Eso que o artista tamén, a madeira vai complementada co policromado. Policromado, bueno, chamámoslle policromado as distintas cousas que faz para deixala acabada, que moitas veces gustache máis tallada en madeira xa acabada que despois pintala, pero bueno, nos temas de religiosos e tal, hai que, cando unha figura é gótica, se é románica, sabemos que ten que levar o seu policromado, que a veces é máis importante ainda que a talla da madeira, non? Pero, bueno, unha cousa forma a outra, tes que dominar as dúas cousas, está claro. É como que che digo eu, pois se pintamos, pintamos un óleo, pero non sabemos pintar a espátula ou calquera outro tipo, guache ou acuarela ou tal. Esas son cousas xa que tes que, ao largo da vida, vas aprendendo e vas dominando as técnicas. Pero fíjate o que diciche, que me chamou a atención e me trouxo a memoria a túa vivencia e que deu lugar a un escándalo mundial. Acordádevos con a figura dese homo, daquela que eu fixo. Entón estaba pensando, efectivamente, a ver que vai pasar aquí, porque, claro, mira o que pasou ali en Muxía, porque a xente non sabe que para reformar unha obra desa naturaleza, a humedad non pasa dun día para outro. E pensaron que a arquitecta que fixo aquilo que era culpable, que eso é o tempo que ten que sacar a auga. Pero con a figura que ven, eu acordei mora, casi aquela señora, claro, que la desfixo, aquela, claro. Sin embargo, iba a xente, pois, velo, un pouco de cachondeo, eso non me parece ben. Bueno, porque a ignorancia existe, cada un ten a que quere, e moitas veces, pois, incluso pensamos que a ignorancia non é tanto, eso xa depende un pouco do ser humano, de cada un, como vexa as cousas. Aí, de todas formas, eu separaría, poñería dúas partes, unha é artesanal, que é o oficio, que é a, digamos, a maneira de traballar, e outra é o concepto que cada un poida ter cando ve algo, non? Se creamos algo, eu se fago unha creación miña que non é copiada de nada, nin é... Claro, de un artista, é única e intransferible. Aí, aínda que calquer persona que a vexa poida dar a súa opinión, lóxicamente, que ademais debe a dar, ou lle gusta ou non lle gusta ou tal, pero a mí nadie me pode decir está mal feita. Cando estás facendo unha réplica de algo, se poden decir, se intentaches a fazer unha réplica, pois eu non o vexo ben. Artista, unha pregunta. Isto é como cando un artista de cine, o artista principal, resulta que dan un papel, e o lee, e o estudia, pero incluso se involucra en vivir o personaje, o sea, se é un rei, pois vai á zona de Castilla a ver tal. E o artista, en este caso, o pintor, o escultor, o tallista, a veces ten que involucrarse, é o que dicías ti antes, vas ali a ver aquela zona. Pregunta rápida e contestación.